eu falei un pouco das raíces da cultura hip hop. Pero o que quería decir con todo isto é que saibamos de onde ven a cuestión, non? Esta do hip hop, que é isto do hip hop, de onde ven, por qué, porque nace, e nace da xente que menos ten, non? Entonces, para derribar un pouco esos mitos que... Solo decir que un pouco eso, apareceu eso, falando máis de rollos máis festivos que outra cousa, non? Logo se empezaron a introducir novas mensaxes. A primeira foi esa que escoitabades antes aquí, que foi a de o famoso ACDG, hip hop, the hip hop, you don't stop, rock it to the bang bang, boogie it off, the boogie to the bang bang, boogie the beat, and come on guys and come on boys and rappers to the beat, put it in the bang, entonces iban a ir rapeando, ¿no? Esa foi a primeira grabación de rap da historia. Foi no ano 1979, o grupo chamábase Sugar Hill Gang e a canción chamábase Rapper's Delight. Vale, Rapper's Delight. Pois era un grupo de funky, era un grupo funkero que empezou a introducir os raperos, non? Bueno, logo empezaron a aparecer grupos como Grandmaster Flash and the Furious Five, que empezaron con aquel famoso disco do ano 81, creo que foi, de Mensaxe, non? Que empezaron a introducir un montón de temáticas, xa non era só que pasa, estamos aquí, eu son blanco, ti amarillo, eu negro, pero somos irmáns, sí, estamos aquí e bailamos así. O sea, xa este outro disco que vos digo empezou a introducir mensaxes máis, a veces estou no barrio e sinto que me afundo, porque a vida está moi difícil, porque estamos excluídos no barrio, porque temos un montón de problemas, porque nos tratan mal. Entonces empezaron a falar un montón, tiene unha temática social moi forte, vale? Entonces empezou a introducir a mensaxe. Que pasa? Que logo chegaron tamén grupos que empezaron a politizar cada vez máis as letras, como Public Enemy, por exemplo. Empezaron a falar un montón sobre o Black Power, sobre a comunidade afroamericana. Empezaron a introducir un montón de mensaxes falando sobre a dignidade que teñen eles como afroamericanos, ¿no? Que teñen que ser respetados, ¿no? En mensaxes moi corrosivas, moi combativas, ¿no? Sobre todo para a supremacía blanca de Estados Unidos. Entonces eran moi contundentes as súas propostas. Que pasa? Que logo tamén aparece ese rap, o chamado rap gangsta, ¿no? Gangsta rap, que aparece en Los Ángeles e foi un pouco o que utilizou a industria musical no momento para decir eso, un ritmo machacón con letras sangrientas, rollo super machista e rollo aí de egocéntrico a saco. Non somos mellor e o resto somos peores, e se se ponen tontos nos cargo a todos, e tratando as mulleres casi como obxetos, non? E entón apareceu esa figura un pouco, non? Pero eso non son os pilares da cultura hip hop. A cultura hip hop combatía precisamente todo eso, e o que quería era, pois, crear un movimento positivista onde a xente pensara por si misma e de tuver a capacidade de expresarse libremente a través das súas diferentes vertentes artísticas que fan o hip hop, non? Eran elementos máis ben de empoderamento para a comunidade, de crear lazos de comunidade, non individualismo, senón lazos de comunidade. Que pasa? Somos da cultura hip hop. De feito decía, eu son da hip hop nation, decía, non? Bueno, logo aparece esa figura do gangsta rap, e o gangsta rap o pervertiu todo un montón, porque empezaron eso, a utilizar ese rollo de certa violencia que había nos barrios para a industria vender un pouco todos este tipo de raps, e estos se acabaron facendo multimillonarios, moitos destos rapeiros, e moitas veces hai máis que temos, que nos chega por os grandes medios, rapeiros así con joyas e super forrado e en plan dicindo tonterías. Que conste que Tupac eu era o único que respeto do gangsta rap. Sí, porque Tupac era auténtico, porque el viña desa raíz do barrio, non? E ela acabou converténdose en gangsta porque gañou un montón de pasta e tal, e acabou bastante na mala vida. Pero el tiña discos moi pasteleros e moi comerciais, que basicamente é o que é o gangsta rap, pero el tiña letras que tamén eran
grupos que teñen unha connotación moi positivista, que falan moito da vida dos máis oprimidos. E, bueno, logo se expande polo mundo, e chega a Ordes, por exemplo, e facemos cousas como estas.